Bien, logo, gracias a todas e a todos pola vosa presenza. Vamos a empezar este acto. Como vedes, non son Xan Ramón, que presidente da nosa asociación, que habitualmente está sentado estes actos, e aproveito para excusar a súa inasistencia, por motivos personales non pode estar aquí. Bueno, ni Xan Ramón ni eu somos expertos no sector forestal e precisamente por iso traemos esta foro de debate a xente con máis formación neste momento. En todo caso, a Asociación Cultural interesalle este tema do sector forestal, evidentemente pola importancia económica e pola trascendencia social que ten a nosa comarca e no noso país. Consideramos que a oportunidade de comentar este libro que vamos agora a presentar e a posibilidade de traer algún outro relator para intercambiar posturas era moi interesante para dar a coñecer este sector. Bueno, estamos, como digo, con verdadeiros expertos, pero como vedes son dous, no canto dos tres anunciados. Tamén aproveito para excusar a Fernando Valdés, que por motivos profesionais non pode asistir a esta charla. Agradezo tamén a Librería Bahía a disponibilidade que sempre ten para a presentación destes actos e as facilidades que sempre nos dá a Asociación Cultural da Pomba do Arco para poder chegar a todos este tema. Bueno, a Editorial Sermos Galiza xa presentou outras monografías que tamén a Pomba do Arco presentou aquí, e este é o cuarto número, o número dedicado ao Monte Galego. Convocou a varios autores e a un deles tamén le encargou a posibilidade de coordinar Alberto Branco Casal, que además de autor dos capítulos é coordinador do monográfico. Alberto, paso a presentalo, é enxeñeiro e profesor de Tecnoloxía de Ensino Secundario, foi director xeral de Montes no período 2005-2009, donde dirixiu, puxo en marcha varias iniciativas de transformación estructural do monte. Tocoulle tamén bregar nas varas de lumes forestais, que seguramente recordaréis todos. Contará máis polo miúdo do tema, porque ademais escribe no capítulo que a él lle toca, tamén describe bastante a temática dos incendios forestais. Bueno, Alberto ademais colabora en medios xornalísticos, en digitais, en Tempos, en Terra de Tempo, en Sermos Galiza, e ten feito algunha obra de ficción como Arcadia, Os Gardiáns do Segredo, O conflito de intereses no camiño de ferro en Zamora a Ourense, e recentemente o Códice Esmeralda, que, como decía antes, estou ahora mismo lendo, que tamén podedes atopar aquí na librería e que realmente é moi interesante tamén para ler. Tamén fala de incendios, en que neste caso son incendios diferentes, batallas navais na historia. Tamén como colaborador en xornais, outro dos relatores é Ramón Raimún de Noreña, máis conhecido na nosa zona por estar vinculado residente aquí. É catedrático de Lingua e Literatura, exerceu como profesor de ensino secundario en distintos concellos e de xeito moi prolongado no Concello de Foz. Estudoso da nosa lingua e literatura e autor de distintos volumes de monografías sobre escritores, Armando Cotarelo Valledor, Álvaro Cunqueiro, Manuel Eiras Pulpeiro, además de académico da Academia de Lingua Galega Portuguesa, e a vinculación de Ramón Raimún de expositor forestal ben de vello, é unha vinculación como propietario, pero o motivo da súa convocatoria nesta mesa é para destacar o papel como promotor dunha iniciativa de movimento asociativo de pequenos productores que empezou como Promafoz e que neste momento é directivo de Promagal, que é os produtores de madeira de Galiza, e é unha entidade que actualmente preside. En definitiva, a Asociación Cultural decide traer esta temática para, como din os propios autores en este libro, suliñar que a situación actual do monte, que en grande medida caótica e subdesenvolvida, non é unha fatalidade natural, histórica, sino probablemente un resultado dun deseño político do país, no que o sector primario quedou como suministrador de materias primas e non se lle permiteu un desarrollo adecuado. E para falar destes e de moitos outros asuntos, pois xa vos deixo con Alberto Branco Casal. Ben, boa tarde, gracias a todos por a vosa asistencia, gracias a Librería Bahía por tamén prestar este local para este acto.
e de seguido pois falaremos entón deste libriño. Había xa bastantes anos, non, despois de sair, de deixar a Dirección Xeral de Montes no 2009, que había unha certa demanda por coñecer cal foran as políticas que se fixeran naquela altura e as experiencias pois, de algunhas persoas que estivemos naquele momento no goberno galego. Sermos Galiza pois, ofreceume a oportunidade de coordinar pois, un volumen para falar da temática do monte galego, tanto no aspecto da situación actual como tamén facendo, digamos, unha semblanza do que é a historia do noso monte desde que finais do século XIX empezou a coller pois, a fasquía que ten na actualidade. Evidentemente non é un proceso lineal, sino que ten altos e baixos, pero digamos que era interesante facer, digamos, un monográfico onde se recollese distintos estudios que se teñan feito por expertos das universidades galegas e sintetizalo facendo unha monografía ou un libriño divulgador que de alguna maneira unha persoa que lese o volumen pois sacase unha idea bastante aproximada de cal foi a historia do monte galego polo menos nos últimos 100 e pico anos, non? De tal maneira que de unha forma moi sinxela con algunhas tabuas gráficas que pudera ilustrar mellor esa dinámica pois nos levase a comprender cal é a historia do monte galego, tendo en conta que o monte galego ten distintas problemáticas. Si estamos falando do norte, onde estamos neste momento, así falamos do sur de Galiza, non? O monte galego é diverso, polo tanto non estamos falando dunha unidade totalmente homoxénea, sino que ten distintas vertentes, distintos enfoques e distintas realidades en función tamén desa evolución histórica que se narra pois neste libriño. O libriño dividiuse en varias partes, unha que sería unha xénese da historia sintetizada forestal do noso país hasta os nosos días, facendo fincapé naqueles fitos máis interesantes, quitando pois elementos que podían despistar o lector, non? E que serían obxecto pois, de monografías máis específicas, máis especializadas, para dar unha visión de por que a estrutura que temos neste momento, que sí que é unha estructura, en este sentido sí que o monte galego ten unha estructura xeral moi característica, que está vinculada obviamente á industria, e que, por lo tanto, pois, era necesario pois, saber cal era o porqué desa estrutura forestal, coas súas peculiaridades, digo, dependendo da zona xeográfica, e tamén coñecer a problemática dos incendios, que era tamén outro problema que o noso país padece de forma recurrente, non? Con maior ou menor intensidade desde hai xa varias décadas, e ao mesmo tempo tamén expoñer ou explicar, ofrecer algunhas alternativas ou algunha visión sobre, digamos, o que pode ser un desenvolvemento alternativo que os que estivemos no goberno galego, os nacionalistas que estivemos no goberno galego na época entre o 2005 e o 2009 intentamos levar á práctica pois naquela altura, non? Con un modelo pois alternativo que obviamente debe nacer sempre calquera alternativa ao monte ou a calquer outro sector que poida haber no noso país desde o punto de vista político, debe partir sempre da realidade, non? Porque non podemos simplemente elaborar un modelo ideal pensando que eso se pode levar á práctica simplemente porque estás gobernando. Estar gobernando simplemente é estar ao frente dunha administración que ten que xestionar, en este caso, pois a cuestión forestal, no que a min e os compañeros que estivemos ali pois nos refería, pero partindo, obviamente, dunha realidade que pode non nos gustar, pero que temos que partir dela para poder transformala e orientala na dirección que nos considerábamos a máis adecuada. No libriño, por lo tanto, na parte que a mí me corresponde, eu coordinei distintos aspectos,
O aspecto que eu contribuyo a este volumen é un pouco o elemento, a evolución histórica do Monte Galego, da súa propiedade, da súa estrutura forestal, cales son as razóns desa evolución, ou a problemática dos incendios, porque aparecen os incendios, como evolucionan, se hai algún tipo de modelo ou de alguna maneira, de alguna relación lineal ou similar entre a estrutura forestal e os incendios forestais, e logo despois, obviamente, tamén facer un análisis da experiencia no goberno bipartito e do que nos ofrecimos en aquel momento aos galegos, sobre todo aos propietarios forestais, para intentar buscar unha orientación que fose a máis idónea para os propietarios e para os intereses xerales do país, e tamén para a propia industria, pero tendo en conta que había intereses plurais, non había un interés único, senón que os propietarios, dependendo da súa zona xeográfica e tamén das súas actividades económicas, pois tiñan intereses diversos que había que conxuntar e buscar de tal maneira que armonizar esos intereses de tal maneira que ao final prevalecese todos esos intereses, pero baixo, digamos, o paraguas do interese xeral. Ese é o apartado no que eu traballo. Despois outros compañeros como o Bernardo, que hoxe disculpou a súa asistencia por imposibilidade de poder asistir, pois debullou máis o aspecto económico da cadea mateira, de Monte Industria fundamentalmente, pois desde a perspectiva dun economista como él e como é a outra compañera que tamén traballa en este apartado, e por tanto dá unha visión desde o punto de vista económico do que é a cadea da madeira no noso país. Despois hai outro apartado que fala dunha experiencia que se levou tamén na propia Consellería de Medio Rural, que era o Banco de Terras, que se mete tamén en este libriño, porque aínda que non é, digamos, un instrumento que estaba ligado directamente ao monte, sí que tiña interese porque era tamén un modelo distinto ao que había no país e o que hai en este momento, desgraciadamente, e que permitía a mobilidade de terras sin que os propietarios perdesen a súa propiedade, pero poñéndola ao servizo das iniciativas empresariais que pudera haber en un momento determinado, para cuestións, para aumentar a superficie agraria útil naqueles explotacións que tuveran necesidade de aumentar a superficie, como tamén no aspecto forestal, si fose o caso. Outro apartado está sobre o que son a produción legislativa, normativa que nos sacamos, as leis que nos aprobamos mentre estivemos aí, que foi unha produción moi importante e moi transformadora, e esencialmente estes serían os contidos fundamentales. Tamén quixéramos meter, pois ao final non foi posible, meter o do plan eólico, que fora un proxecto estratégico moi importante para o país, porque nos concebimos digamos, a política galega, incluso a forestal ou calquera outra política industrial ou cultural, como un todo que debe servir para o conxunto do país. Non facemos políticas sectoriais illándonos dos demais, sino que entendemos que hai, digamos, uns intereses de tipo xeral que hai que combinar e, por lo tanto, hai que traballar entre varias consellerías, entre varias direccións xerais, e que a política forestal non solamente se fai na Dirección Xeral de Monte, sino que se fai tamén en industria, faise en urbanismo, faise no que é a política territorial, etc. Porque está todo vinculado, o país está enormemente vinculado, non podes facer unha política estrictamente forestal si, por exemplo, hai un descontrol a nivel urbanístico, a nivel de planeamento territorial, porque todo acaba influindo necesariamente unhas cousas noutras. E o noso país, ademais, é un país complexo en canto a súa xestión, porque fronte a outras realidades xeográficas nacionais diferentes, onde está a población moi concentrada. Neste caso concreto, como todo o mundo sabe, o noso país ten unha dispersión poblacional moi elevada. Nós temos aquí un dato que é característico e que nos define como país, é que nós temos o 50% de todos os núcleos de poboación que hai no Estado español.
o 50% están en Galicia. Es decir, temos máis de 30.000 núcleos de poboación fronte a 60.000 que hai en todo o Estado. Isto pues, nos dá xa unha complexidade para a xestión do territorio moi elevado, porque non é igual xestionar uns núcleos moi concentrados, unhas zonas moi definidas, que ter que actuar sobre unha dispersión poboacional tan elevada e tan exagerada como a que temos no noso país. Entón, todo ese tipo de cuestións son as que intentamos non responder naquele momento concreto. Sobre esa cuestión, que logo podemos no debate, se é que se queren preguntar, porque probablemente en este tipo de presentacións podemos divagar moitísimo, ao mellor o máis interesante é que a xente os asistentes fagan as preguntas que consideren pertinentes para centrar máis ao mellor o debate en algúns temas concretos. Eu, no libro, fago un estudio recollendo traballos que están hoxe a disposición de calquer investigador sobre a evolución do Monte Galego. O Monte Galego hoxe é o resultado das políticas que se levaron desde o principio do século XX fundamentalmente, debido á necesidade que había de madeira, desde o final da Idade Media, desde o século XVI hasta o XIX, o que houve foi un esquilme sistemático da madeira. A madeira é un material estratégico, pero obviamente naquela altura era demandado para as construccións navais, para as flotas imperiais, etc. E houve unha devastación sistemática dos bosques en toda a península, e en Galiza en particular, e houve un retroceso dos bosques dunha forma brutal hasta que, digamos, no umbral do século XX, sobre todo na Primeira Guerra Mundial, se manifestou a necesidade de unhas políticas de repoblación que fagan fronte a esa desertización que existe a nivel xeral. Os políticos liberais de final do XIX van elaborando toda unha serie de medidas que, obviamente, como naquela época iban moi a modiño, tardábase o mellor unha década, 2 décadas en levar adiante as políticas que se planificaban, os cambios de goberno se producían prácticamente cada 2 anos ou incluso cada menos tempo, entón era moi difícil que se puderan executar determinado tipo de políticas. E a partir na segunda década do século XX é cando se empeza a tomar conciencia de que a situación era fundamental afrontar o problema da devastación dos bosques e, por tanto, de que era necesario fomentar, digamos, unha reforestación en profundidade en todo o Estado. Unha das provincias que inicialmente toman unha iniciativa, digamos, protagonista en todo isto foi a provincia de Pontevedra, a través da Deputación Provincial, debido a unha serie de elementos que confluyen en ese momento, un presidente da Diputación moi dinámico en aquel momento, enxeñeros forestales tamén moi interesados no seu propio traballo, e esa combinación deste presidente da Diputación de la Sota, que é moi coñecido en Pontevedra, leva adiante con un enxeñeiro forestal dependente do servicio daquela Ministerio de Fomento, tiran adiante coas primeiras repoboacións, que son de pino, de piñeiro do país, fundamentalmente, piñeiro radiata tamén, e fan en función dunha estrategia para servir, digamos, a industria fundamentalmente naquele momento. Esos primeiros proxectos que se fan naquela altura, que eran proxectos que eran encomiables desde o punto de vista de que era retomar a forestación de algunhas terras que estaban totalmente devastadas e que cambiaran a fisonomía. Evidentemente, por exemplo, a ría de Redondela, que antes no século XVII, no século XVI, era perfectamente navegable, ao quedar devastada os montes, o aluvión e os que había, as chuvias que se producían naquela altura, encheron totalmente a ría de limo e quedou totalmente, prácticamente non podía navegar. Hoxe en día, toda aquela zona, por exemplo, de Redondela, é moi pouco navegable e ten graves dificultades para poder meter barcos de certo calado. Iso producirse pola erosión e pola deforestación que se produciu nos séculos anteriores. Entón, o interese que había en aquel momento era intentar paliar esa desfeita e, digamos, esos intereses que eran inicialmente razonables,
pois se empezaron a executar, pero inmediatamente se precipitan os acontecementos, evidentemente na época de Primo de Rivera, que é cando se fai esta gran transformación en Pontevedra, que logo se estende xa, obviamente, a Ourense, a Coruña e Lugo, de forma máis ou menos secuenciada, pois cando ven xa a guerra, ao final da guerra, pois esta política forestal obviamente xa ten outras características, porque mentras que naquele momento había unha certa tendencia, tanto na época incluso de Primo de Rivera, que ainda que era unha dictadura, pois unha dictadura sui generis, non? Con unha participación de determinadas persoas, determinadas axentes sociales moi interesante, ese tipo de política forestal evidentemente logo despois sufre unha transformación moi importante despois da guerra, non? Entón, despois da guerra, fundamentalmente, a política forestal diríxese en Pontevedra claramente hacia dúas grandes proxectos que culminan pois prácticamente 20 anos despois, que é un proxecto dunha fábrica de taboleiro que é Tafisa e celulosas que se acaba inaugurando pois nos 62, non? Obviamente, pois en todo ese período, neses 20 anos anteriores, desde os 40 hasta os 62, o que se fixo foi traballar enfocando a política forestal cara a estes dous sectores económicos, ou cara a este sector económico de pasteira por unha parte e taboleiro por outra parte, non? Obviamente, iso de por sí non ten por que ser negativo. O modo pode ordenarse, podese facer unha política forestal que este perfectamente, que sea compatible con outros usos e que sea compatible con os usos da industria. O que ocurre que en aquel momento, pois, debido a que non había forma de interlocución social, debido a que estábamos pois nunha dictadura franquista, pois ali o que se facía era orde e mando. É certo que se colleron proxectos que viñan da época da República, incluso da época anterior, como os liderados por xente do Partido Revista, como Pedro Basanta e outra xente, do que aquí hai un ilustre pois parente, non? Que eres sobrinho del, non? Pois esta política, obviamente, no franquismo pois ten outra orientación. Non vou entrar no libro, entrase xa nos distintos intereses creados e cruzados dentro da propia administración franquista, non? O que se fai é, obviamente, planificar o monte en función dos intereses, por unha parte, de Tafisa, o sea, desta fábrica de taboleiros. Evidentemente tamén convivían os aserradoiros estaban, obviamente, en contra desta política porque consideraban que iban a ser moi perxudicados, e a estrutura forestal foi caminhando claramente en función dos intereses destas dúas grandes empresas, fundamentalmente de celulosas. Primeiro, celulosas consumía pino, e inmediatamente xa na década dos 60, a final da década dos 60, xa decide consumir exclusivamente eucalipto. Entón é cando se empezan a producir as grandes plantacións de eucalipto, e todo isto dentro de enormes conflitos, porque obviamente en fronte a esta reforestación, naquele momento convivía unha economía agraria que necesitaba, obviamente, de gandería extensiva, de pasteiros, etc., que era incompatible, sobre todo nas Rías Baixas, que é unha zona moi reducida, pois con estas plantacións masivas, non? Primeiro de piñeiro e logo de eucalipto, non? Entón, que eso orixinou unha conflictividade moi importante, non? Pois empezando os primeiros incendios forestales. Os incendios forestales prácticamente están ligados, non é un fenómeno da nosa época actual, non? É un fenómeno que xa ocurría incluso a final do século XIX, e hubo incendios incluso cando os Sargadelos intentou montar a industria por parte de Ibáñez, pois evidentemente xa eso hubo que expropiar, hubo que coller terreos non vinculados á zona forestal, e xa hubo algúns incendios vinculados á implantación desa fábrica aquí cerca, non? No norte de Lugo, non? Por esas razóns, obviamente, de que se invadía, pois un proxecto industrial invadía, pois, digamos, usos agrarios tradicionais que os paisanos consideraban que eran incompatibles, polo menos no corto plazo, con os seus intereses. Bueno, pois isto ocorreu tamén nas Rías Baixas dunha forma moito máis clara, porque o espazo ali é moito máis reducido, e obviamente o desplazamento da actividade agrogandeira foi bastante notoria, e isto deu lugar a, evidente, unha conflictividade que foi increchendo prácticamente estos nosos días, non? E, obviamente, despois a plantación de eucalipto, que nun principio estaba moi delimitada aos chamados alargos forestais, tanto vinculados, ao mellor,
a industria privada como tamén os que dependían pois, do que era o plan forestal do Estado, o patrimonio forestal do Estado, pois evidentemente despois foise desmadrando, non? Porque evidentemente o eucalipto tiña unha ventaxa, non? E aquí temos un especialista que pode logo falar moito máis deso, que é un árbol de crecemento rápido que producía obviamente beneficios prácticamente casi no 50% do tempo, non? Respecto pois, ao piñeiro e xa non digamos outro tipo de especies de máis longa duración. Por lo tanto, digamos que esta dinámica dá lugar a que na década dos 70 pois, se empecen a proliferar os incendios forestais no noso país de unha forma brutal e obviamente se produce ademais un fenómeno que era descoñecido, que é que os incendios nos bosques de eucalipto pois, o que producen é unha dispersión e unha multiplicación pois, das plantacións que había en aquel momento, pois, o número de árbores debido pois, ás características que ten de especie pirófita e as características que ten pois, este tipo de árbore, non? E aquilo, pois, o que acabou foi complicando enormemente aquela zona sur, non? Porque a problemática na zona norte de Galicia e na zona sur é bastante diferente, non? Tanto pola extensión das propiedades como polas características bioclimáticas tamén, non? E tamén, quizá, pola propia configuración tamén de tipo profesional ou socioprofesional. Entón, ali, na zona do sur, pois, a situación complicouse de forma bastante grande e levou á degeneración, incluso dos propios bosques, non? Porque non solamente os incendios, pois, evidentemente, que facían deteriorar desde o punto de vista da erosión, pois, desde o punto de vista grafolóxico, pois, os propios solos, pero que despois, ademais, toda esta degradación acaba favorecendo outro tipo de enfermedades, como esta enfermedade que está afectando hoxe a enormes superficies de eucalipto, que é o Boniteros, que é unha peste que non se ten unha solución aínda suficientemente radical como para poder digamos, atacar suficientemente todos. Entón, digamos que empezaron a xurdir un montón de complicacións que non se tiñan estudiado ou que non se lle prestou atención, porque efectivamente había bastante información sobre digamos, a problemática digamos, das especies forestales que se estaban implantando, pero pensouse que era mellor traballar dentro do caos, porque dentro do caos eso beneficia fundamentalmente o que ten o control monopólico, obviamente, do negocio, que intentar buscar unha racionalidade, non? E esa situación chega hasta os nosos días, prácticamente, non? E digamos que a estrutura forestal, por lo tanto, é o resultado, digamos, dunha planificación non a nivel global, pero sí en algunhas zonas, como é unha parte do sur de Galicia, despois tamén isto se estende ao resto do país, en función duns intereses determinados, sin ter moito en conta, non ter demasiado en conta os intereses tamén que convivían en aquel momento e que eran os propios gandeiros que estaban tamén ali compartindo o mesmo espacio e que deberían tamén ser consultados de alguna maneira participar na solución que se pudieran implantar con posterioridade. Bueno, esta é a problemática, por lo tanto, a que nós tuvemos que facer frente cando chegamos no 2005, non? Os incendios forestales naquela altura había unha media de 10.000 anuales e máis de 20 tantas mil hectáreas anuales con picos de 70, 80, 50. O ano que entrei eu, ainda non era director xeral, ese mismo ano que o 2005 arderon 60.000 hectáreas en todo o noso país, que é unha cantidade descomunal e unha auténtica barbaridade, fundamentalmente queimados no sur de Galiza, na provincia de Ourense e Pontevedra, aínda que tamén na zona do Barbanza é unha zona tamén de moitos incendios. É dicir, que tiñamos unha problemática bastante grande na que non había maneira de cambiar esa tendencia, ou parecía que iso era imposible. Sin embargo, nos fixemos un diagnóstico da situación, é dicir, nos aceptamos que había un monte plural onde había elementos que xa estaban, digamos, arraigados e que non podíamos cambiar da noite para a mañá, aínda que non nos gustase esa estrutura forestal. Había intereses económicos lexítimos, obviamente, que había que respetar, e a partir de aí nós o que intentamos é buscar un modelo forestal onde, buscando un vector que fose dirixido a un desenvolvemento futuro do Monte Galego en base ao interese xeral, non solamente ao interese exclusivamente forestal, digamos, da industria, senón tamén tendo en conta que no medio rural conviven máis xente que ten intereses diversos,
e intentar casar todos os intereses da xente que vive no medio rural, das empresas, das distintas empresas, porque dentro das empresas non todos teñen o mesmo interese, non son os mesmos intereses os do Serradoiro que os de Cinsa, evidentemente son intereses totalmente diferentes. Hai certa proximidade, pero evidentemente son intereses diferentes. Cuidamos comprobar naquela altura que no diálogo, pois que fixemos con este sector, para iso creamos e fundamos digamos, a Mesa da Madeira. Antes puxemos en marcha o Consello Forestal de Galicia, que existía sobre o papel, pero nunca se fixera ni unha sola reunión. Entón, puxemos en marcha o Consello Forestal, que é unha auténtica asamblea, por onde están todos os elementos, todos os agentes sociais que están vinculados ao monte, e logo de forma específica a Mesa da Madeira, porque era a mesa de todos aqueles que están vinculados ao monte e á industria, ¿no? Propietarios e, obviamente, a industria forestal, porque consideramos que efectivamente é unha realidade a que tiñamos que darlle unha alternativa. Entón, nós pensábamos que calquer cousa que haya que facer no país había que facela sempre desde o diálogo cos propietarios, con todos aqueles que viven no medio rural, que teñen algo que decir sobre o tema forestal. Creo que foi exitosa, non, aquela experiencia, porque conseguiuse un diálogo fructífero, non? Conseguiuse con un consenso bastante amplio, hasta o punto de que elaboramos unha lei forestal, unha lei de Monte de Galicia, que logo non se pudo aprobar porque se adiantaron as eleccións de forma para nós un pouco sorpresiva, aínda que se estaba falando que se podía adiantar, e o proceso de diálogo para aquela lei levou un ano de diálogo con todos os sectores sociais. E cando se foi a votar no Consello Forestal de Galicia, aquela lei non houve máis que unha sola abstención. Digamos, hubo unha unanimidade nas grandes empresas, nos aserradoiros, nos propietarios, incluso nos grupos ecologistas, na xente que tiña calquer tipo de interés no monte, non? Desgraciadamente aquela lei non se pudo aprobar, xe digo porque non pudo entrar no Parlamento debido ao adianto electoral, pero digamos que esta lei, aínda que foi fallida, sí que foi un exemplo en canto a súa elaboración dese consenso e dese diálogo que nos puxemos en marcha naquela altura, non? Eu creo que unha das conclusións, porque 4 anos, que nós estudemos menos de 4 anos na xestión daquel goberno, pois non se pode facer grandes transformacións, e moito menos nun espazo forestal onde os cambios se producen en décadas, non? Porque evidentemente non podes cambiar a estrutura forestal do país ou orientala da noite para a mañá. Tes unha realidade que tarda moito tempo en cambiar, non? As quendas de corta pois son de 15 a 40 anos, non? E temos que ter en conta que é unha estrutura que tes que facer cambiala ou orientala e negociala con un amplio consenso social. E ese consenso, eu creo que todos aqueles que teñen algún tipo de experiencia cercana a ese goberno, non? E a esa experiencia daquela época, creo que podríamos estar discrepando en algunhas cousas, pero en que hubo diálogo e que hubo un apoio, incluso a constitución de asociacións forestales para defender os intereses de gremios, non? E de propietarios, pois mesmo, por exemplo, o caso de Promagal, pois foi unha asociación que se potenciou desde a nosa dirección xeral, pois dialogando cos propietarios naquela altura, non? Que estaban cada un en unha asociación diferente para montar unha especie de federación galega que fose máis idónea para defender os intereses dos propietarios, non? Dentro do interese xeral tamén, e casando intereses particulares co interese xeral. Por tanto, bueno, neste libro falamos un pouco de toda esa política que se fixo e, digamos, das alternativas que había e que hai no monte, máis alá tamén da explotación forestal madeireira propiamente dita, que é unha explotación fundamental no monte galego, que obviamente está aí, unha realidade que está producindo pois unha aportación do 4% do PIB galego aproximadamente, que é unha porcentaxe moi importante en canto a empregos aportación, pois, obviamente, ao PIB no seu conxunto, non? Por tanto, é unha realidade que debemos potenciar, non debemos limitar, senón que debemos potenciar. Outra cousa é que, evidentemente, non podemos tolerar que no monte, digamos, exista a lei da selva, non? Ten que haber unha ordenación, ten que haber unha planificación, temos que facer casar os intereses de propietarios de eucalipto pois con outro tipo de propietarios e de actividades económicas diferentes que se fan no medio rural, de tal maneira que todo teña a súa cota e que todo o mundo poida vivir, non? Dunha forma ordenada, de tal maneira que o que fai un non pode perxudicarlle o que fai o outro, non? E creo que esa filosofía é que pode permitir
pois obviamente ir buscando sempre as mellores alternativas para o futuro do país, primeiro para a propia realidade actual, que é a que tens que responder no día a día, porque non se pode filosofar cando estás no goberno tens que darlle resposta pois a xente na problemática do día a día. Nós podemos ter unha filosofía global de onde queremos chegar ao país, pero nós temos que responder e darlle respostas ao día a día a todos os propietarios, non? Pois os precios pois da madeira van á baixa, pois temos que intentar buscar unha solución para que obviamente a industria non se aproveite dos propietarios pois debido ao carácter monopolista que teñen pois efectivamente algunhas destas industrias, non? Que eles marcan o precio e se non tes outros compradores pois estás nunha situación bastante complicada. Bueno, pois eu creo que nesa época fixeronse esforzos dentro das competencias que ten, que son tamén limitadas en moitos aspectos pois da propia comunidade autónoma, pero ainda digamos que tendo limitacións importantes está moito por desenvolver, é dicir que hai moitísima potencialidade digamos na ordenación xurídica vixente que permite buscar solucións de largo percorrido utilizando de forma inteligente e de forma creativa pois as competencias que ten a propia autonomía galega, non? E iso foi o que intentamos facer naquela altura. Creo que levamos adiante pois proxectos de moi eu creo que moi interesantes para o país, como foi pois buscar tamén o problema do minifundio galego, da escasa dimensión superficial que teñen moitas parcelas, tanto a nivel forestal como a nivel agrario, pero non forestal, era unha demanda dos propietarios, dicen, oye, que non teño superficie suficiente como para facer unha explotación como é debido, entón surgiron as unidades de xestión forestal, as USFOR, que se fixeron a partir da promulgación da Lei de Defensa contra Incendios, que por certo foi a primeira lei que se fixo no país, depois de levar décadas o monte ardendo, nunca se fixera ninguna lei, nos fixemos unha Lei de Defensa contra Incendios e puxemos en marcha estas unidades de xestión forestal que en menos de 6 meses involucramos a máis de 2.000 propietarios, a máis de 4.000 hectáreas, estamos falando dun tempo récord, cando, por exemplo, puxemos en marcha unhas 35 unidades de xestión forestal, cando, digamos, o goberno que viu a continuación, desde o 2009 hasta o 2017, solamente puxo 5 unidades que non sabemos ben se están funcionando en todo ese tempo, en 8 anos, despois de derogar as unidades de xestión forestal que estaban funcionando e que era unha demanda que os propios digamos, residentes no rural, os propietarios estaban facendo unha demanda que non unha imposición. Nós non estábamos imponendo as unidades de xestión forestal, sino que estábamos respondendo a unha demanda, depois de informar as distintas comunidades de propietarios, etc., hubo unha demanda moi importante que botou abaixo un mito, que era que o galego do rural era moi individualista, que non quería asociarse, e creo que, porque vivín eso en primeira persoa, e podo decir que iso é un argumento totalmente falso, é dicir, que iso é unha fake news, como se chaman agora estas noticias que salen agora, o home do rural galego, e obviamente cada vez é máis preparado, ten máis medios ao seu alcance, pois lógicamente se lle explica se hai claramente unha idea do que se quere facer, hai receptividade, porque a xente non é tonta e vai buscar, obviamente, aquilo que máis lle interesa. Se o goberno, obviamente, é capaz de digamos, interesar e ilusionar a xente en proxectos concretos, a xente responde sempre que se implica a administración de forma clara, porque a xente era desconfiada porque a administración acostumbra moitas veces a prometer cousas e logo despois non as cumple, entón obviamente iso crea unha gran desconfianza na xente. Nos o que intentamos é rachar esta dinámica que había de desconfianza, precisamente demostrando na práctica que nos o que prometíamos íamos a cumplir, dentro das limitacións que tiñamos, e dou resultados. Digo que en 6 meses puxeronse en marcha estas unidades que desgraciadamente o goberno do Partido Popular logo derogou e obviamente montou outra fórmula xurídica de asociación que non tuvo éxito que dispensaba cando realmente estas estaban en marcha. O máis normal sería esgotar as posibilidades desta formulación xurídica, que xa que estaba habendo unha demanda, seguir para adiante, e logo se hai que reformar e hai que axustar legalmente esa fórmula xurídica, se axusta e non pasa nada. Ben, en definitiva, que a nosa experiencia intentamos de forma resumida
poñeron neste libriño. É difícil agora contar todo o que fixemos aí, non? Pero o que intentamos foi, desde o diálogo, intentar transformar a realidade no sentido mellor para a xente do rural. Tendo en conta que o monte galego, pois na súa inmensa maioría, o 98%, é propiedade particular. Pensexa de propiedades particulares ou ben de comunidades de montes, non? Pero as comunidades de montes tamén son propiedades colectivas privadas, non? Entonces, digamos que para nós o importante era que, como, digamos, a administración pública non tiña propiedade no monte, non tiña máis que un 2%, pois, lógicamente, non quedaba máis remedio que falar cos auténticos protagonistas, non, da propiedade forestal, que son as propiedades particulares. E eu creo que esa política dou enormes resultados, baixou os incendios un 75% en número de lumes, baixouse un 80% a superficie queimada en 3 anos. Despois daquela vaga de lumes salvaxe que hubo no 2006, non? Pues buscamos tamén unha metodoloxía non solamente dunha nova política forestal basada no diálogo con todo o mundo, ganadería extensiva, propietarios forestales, cazadores, etcétera, pastores, empresas, industrias, cooperativas, bueno, meter a todo o mundo, digamos, no mogollón para sacar de aí unha implicación de todos os agentes sociais, buscar unha solución a ese problema. Eu creo que os resultados foron espectaculares. O único problema é que a experiencia durou pois eso, o marxen de 4 anos, e lógicamente non se pode esperar unha transformación revolucionaria, unha transformación radical nun tempo tan pequeno, no que, ademais, o goberno que viu a continuación derogou gran parte do que nos fixemos sin que houbera ningún tipo de razón, porque se se deroga algo para melloralo, pois ten razón, sería para aplaudir, pero se ti derogas simplemente porque quen fixo eso foron outros, pois creo que eso que non é positivo. Faltanos unha cultura política de tolerancia, de admitir que o teu enemigo político tamén pode facer cousas boas. Creo que isto ainda estamos a anos luz en este país, e eu creo que sería moi importante que todas as forzas políticas se puxesen de acordo precisamente naquelas cuestións que son básicas para o país. O monte galego, que ten unha extensión do 66% do país, pois lógicamente necesita de políticas, digamos, de unidade nacional, é dicir, que onde todos os partidos se poñan de acordo en buscar unha solución de consenso que sea, digamos, constante no tempo, que sea permanente no tempo, non que sea unha solución de políticas que faz aí cando estás gobernando, cando estás gobernando un grupo e logo cando ven outro bota todo abaixo. Creo que iso non é bo para o país en ningún campo, sobre todo se son campos estratégicos como os que estamos falando, pois lógicamente iso é unha auténtica desgracia. Entonces, eso ocurriu, é un problema que temos aí, é un problema xeral deste país, non? Donde parece que hai que facer todo o contrario do que fai outro, cando en vez de estudiar que é o que se está facendo ben e que é o que se está facendo mal. O que está facendo ben, pois deixémolo, mellorémolo, o que está facendo mal, evidentemente, cambiémolo, pero non pode ser cambiar simplemente porque estamos en desacordo políticamente co contrario. Bueno, creo que esta é un pouco a idea que transmitimos neste libriño, con datos, con, digamos, fundamento científico e fundamento documentado, é dicir, con documentación non falando por falar, sino, bueno, a parte da experiencia que nos tivemos directamente, pois cando estamos gestionando, que a experiencia é fundamental para poder falar dun asunto, pero tamén, en outros aspectos, pois, está, digamos, o libriño intentamos documentalo, basalo, pois, en estudios de expertos que, de alguma maneira, pois, lle dan soporte e lle dan credibilidade, ao que estamos dicindo aquí. Bueno, pois, non me estendo máis, pois isto podría levarnos aquí varios días, non? Entón, gracias pola atención, e depois, se ao final hai alguén que quere preguntar alguma cousa, pois eu non teño ningún problema de facer, entón, eu paso aquí o amigo Raimóndez para que poida falar tamén das cosas. Ben, como estamos na casa, pois xugamos na casa, vai a permitir que vos fale con a claridade de sempre, e con humildade tamén, porque eu non son un técnico forestal, son un silvicultor, son un propietario forestal que agora xa non fala de libros de literatura como algún día, ou de libros de lingua, sino que falamos destes temas forestais casi sempre, non? Entón, vamos a fingirnos ao libro que se presenta hoxe, en donde
o coronel Blanco, como lle chamábamos agarimosamente nos tempos de mandato na Dirección Xeral, pois xa nos deu o seu mitin desde unha perspectiva nacionalista, cal é totalmente lícito. Entón eu vou a falar do libro, pero tamén me vou a permitir falar claro e discrepar en algunas cousas, non? O cal, pois, pode ser mesmo un aliciente para ver que exista un pouco de debate. Dado que, como todos sabedes, disso temos escrito e falado moito, moita xente que está aquí, e que hai socios de Tornavoz, e hai xente que ten monte. Supoño que tamén hai leitores do círculo de leitores que non sei como van a facer para ler isto, porque non é o mismo que lee, pero bueno, tamén é interesante de ler, non? Decía que tiño escrito moitos artigos sobre estes temas forestais, sobre as asociacións, mesmo teño que facer alusión a un que apareceu este mes pasado na revista Tempos Novos, que se titulaba, falando do debate do eucalipto, titulábase Un problema ou unha riqueza para Galiza, non? Supoño que moitos os que leron ese artigo non están de acordo co que eu digo nel, porque defendo o eucalipto desde unha perspectiva que se pode defender, que é sobre todo a económica, non? Tamén se pode defender desde un punto de vista forestal. Hoxe mesmo a min chegou o meu ordenador un informe sobre, está en castellano, sobre a importancia do eucalipto en Galicia e en Asturias, tema do que se está falando estes días. Isto está feito por Unións Agrarias, está mandado por Fadouro Feijó, por exemplo. Isto está circulando por seguir dicindo cousas para que nos des conta de que estamos, digamos, no vórtice do ciclón. Mañá hai unha asamblea en Monforte onde se vai a volver a falar do tema do eucalipto, aproveitando que a Asociación Forestal de Galicia celebra a súa asamblea ali. Pasado mañá domingo en Castro Verde hai outra asamblea onde esa nova asociación que naceu en Castro Verde en defensa de poder plantar eucalipto ali, que non lles permiten, van a falar do tema. Para a seguinte semana, na Feira Forestal de Tineo, vanse reunir todas as asociacións e tamén se vai a seguir falando deste tema, non? É dicir, do monte, porque o libro titúlase O Monte Galego. Claro, o Monte Galego é algo que interesa a moita gente, dado, xa empezando porque hai 600.000 propietarios de monte, que simplemente lles interesa o tema, non? O Monte Galego, cal Monte Galego? O Monte Galego da Mariña e de Ortegal, ou o Monte Galego do interior, ou o Monte Galego de Ourense. Son realidades moi distintas, non? Eu mesmo sempre pido disculpa cando falo desto, porque casi sempre me falo do Monte da Mariña e do Monte de Ortegal, que son os que coñezo, muito mal no interior de Lugo, pero do outro non sei eu esa realidade. O título está ben, por tanto, é un libro interesante, aparte de que facedes unha historia, como foi evolucionando todo isto, ben documentada, científicamente a mí parece unha análise moi interesante, e despois, o que eu teño que indicar é que aquí, aparte de esa parte de estudo, dos incendios, dos datos, das gráficas, por exemplo, no teu texto veñen unhas gráficas ou uns estudios os que tiñas acceso desde dentro, moi ben feitos e moi interesantes de coñecer, non? Ben, por tanto, defendo que o libro é interesante, mesmo está escrito en galego, un galego moi correcto, según as normativas, eu mesmo comparto algunhas delas, a de Ana García e Bernardo Valdés especialmente, porque eu tamén, ando polo, escribo así, e cando tiven que escribir algo sobre o Monte Galego, hai un libro que ainda debe de existir por aí, eu preguntei antes a Cielo se quedaba algo por aí, creo que sí, que se titula O Tesouro do Monte, escrito nesta normativa, en onde eu, utilizando tamén a miña familia, o que eu sabía da miña familia,
conto a historia, porque hai 200 anos para aquí, non? En donde tamén hai unha historia do eucalipto, e donde, en certo sentido, fago unha defensa tamén do eucalipto en esta forma, non? Porque o eucalipto, aquí estamos agradecidos. Digo isto porque na leitura deste libro o que lea profundamente vai chegar á consecuencia de que se está un pouco en contra do eucalipto, sobre todo que hai que parar a súa expansión, e que non pode ser todo eucalipto. Aquí hai un tema donde podemos ter diferentes opinións, non? Porque o subtítulo é Caos ou aproveitamento multifuncional. Entón aí é onde podemos ter algún problema de interpretación. Porque caos, non hai tanto caos como parece, non? Aquí os montes da Mariña, os que eu coñezo, estes montes nos que esta mesma semana que estamos, un empresario de Foz, Benigno Míguez, por tanto, un empresario que vive aquí, me estuvo traballando en un monte esta misma semana sacando 500 toneladas de eucalipto que eu estuve en 18 anos esperando para cortar. E hoxe mismo pola tarde hai un enorme vehículo que se chama Ecolog, non sei que inter Ecolog, que está sacando biomasa forestal para facer a estera. É dicir, estou falando de algo que vivo esta semana na que estamos, non outra aquí. Como seguramente pasou a outros socios que vexo por aquí que tamén cortaron madeira hai pouco tempo. É dicir, aquí cortamos madeira de eucalipto para obter un beneficio económico. E iso tamén é lexítimo. Non só é lexítimo, no informe este que nos fixeron chegar hoxe sobre a importancia do eucalipto en Galicia e en Asturias, tamén rompe moitos dos tabús que hai en contra do eucalipto. Que se acaba co monte, que se acaba coa auga, que se favorece os incendios, que se económicamente... Todo ese tipo de cousas hai que ter cuidado co que se dicen, porque eu voy a veces decir cousas que calquer persona que teña un monte de eucalipto ve que iso é equivocado. Aquí, en ese artigo que acabo de mencionar antes, da semana pasada, eu insisto en que non hai unha alternativa económica ao eucalipto. Aquí, no norte, sobre todo no norte, estamos falando da Mariña e de Ortegal, porque non hai nada que produza máis que o eucalipto. É dicir, eu podo cortar un monte de pino, que de feito, cortamos tamén este ano, que esperei 25 anos para cortar, que me daba 2 corzas de eucalipto, e pagarme o mismo precio que pagan por eucalipto, era pino radiata. É dicir, desde un punto de vista económico, o eucalipto é defendible. Agora ben, o que si estou de acordo, é que non en todas partes, porque todo isto convertiuse en un eucaliptal enorme que vai desde, bueno, desde o límite da nación de Ribadeo até Foro. É dicir, hai un inmenso eucaliptal. Todos os piñeirais se están sustituindo por montes con eucalipto. Incluso se está plantando máis a especie nitens que a especie glóbulos, que é mellor, de máis calidade, porque primeiro que resiste mellor a altitude e as xeadas, e porque o ataca menos o golitero e a micosforera, non? Ainda que tamén o ataca. Entón, está pasando todo isto por aquí, e claro, deso temos que falar, porque nin hai ese caos, que en principio, eu de caos entendo por que o decides, non? O sea, por que o dicen os que aquí estiven, desde unha perspectiva nacionalista que, en certo sentido, eu tamén comparto. Por tanto, eu teño un dilema, porque teño montes, plantei eucalipto, plantei piñeiro, plantei seusuga, dedícome a isto, saco un rendimento económico, vexo que é o único que podo poñer, porque ali non podo poñer castiñeiros, nin podo poñer carballos, nin cerdeiras, nin outra cousa, que son utopías, que aquí non funcionan. Isto que se ve nesta foto de uns cabaliños pastando ao lado de uns pieiros, bueno, está moi ben. Eu tive cabalos. En ese libro que vos falei antes do Tesouro do Monte falase de cabalos, continuamente. Encantan os cabalos. Pero hoxe teñen que ter todos un microchip. E tenéis que ter o monte cerrado e controlado. Hoxe é inviable económicamente. Hoxe eso é inviable. É moi bonito. Deixa o monte moi ben. Deixa o monte todo acarreirado que podes andar por todas partes. Pero hoxe é inviable. Por tanto, eso de que ten un aproveitamento multifuncional o monte
donde podes ter cogumelos, podes ter silvopastoreo con cabalos e outros animais, e podes ter distintas especies de madeiras nobres e de madeiras de máis valor, tal. Teóricamente está ben, é dicir, forma parte do proxecto, forma parte dun proxecto forestal, de unha versión do Monte Galego, pero aí chegamos a outra cuestión que tamén con isto tamén menciono que fixedes alusión antes a este familiar noso, a Pedro Basanta. Eu vivo nunha casa que se chama a Casa de Basanta, que é a da súa familia. Ele é dunha rama que foi para Lugo, pero era primo carnal de meu pai, non? É un personaxe moi interesante, moi polémico, discutible, moi galeguista, e que fixo cousas con moita visión no seu tempo. Pero claro, foi un dos que preparou o terreno tamén para crear as celulosas en Pontevedra, por exemplo, que fixo aquelas enormes plantacións sistemáticas, porque hai que distinguir, o que eu quero dicir aquí, que en este libro a crítica que eu lle faría como lector, el irno con cuidado, porque, por exemplo, o do Banco de Terras, o Bantegal, que fala Xosé Carballido, non cabe duda que é unha idea moi interesante. É dicir, todos os montes que están abandonados, incluso montes de desconocidos, bueno, pues eso que se poda utilizar. Non só son terrenos agrarios, tamén hai montes abandonados que se poden utilizar, que se poden poñer a andar, non? O que fai Tereixa Paz falando da legislación, claro, pues esa maraña de legislación que temos agora, que hai que facer 50.000 solicitudes de carreteras, de ríos, de permisos de corta, de permisos de luces do teléfono, de esto, do outro, que é unha maraña enorme que había que axilizar de unha vez por todas. Promete a administración que o axiliza, pero despois non o fai, non? Pero eu vou, digamos, un pouco máis alá. Este libro está escrito por esos autores rigorosamente, cos datos que aplican, pero desde unha perspectiva nacionalista, que xa dixen que é legítima. Teñen unha visión do Monte Galego, o que eles quererían que fose o Monte Galego. Claro, pero aí xa nos encontramos con outra cousa, que era como terminaba ese artigo que eu fixe mención varias veces, que o monte é algo tan importante para moitísimos galegos que non o podemos deixar na mão nin dos funcionarios da Xunta, nin dos enxeñeiros, nin dos ecoloxistas, nin de xente nacionalista con boas intencións, que teñen un proxecto que utópicamente a min me gustaría tamén para o país, en xeral, pero que o mellor é utópico, é dicir, difícil de levar á práctica, non? Porque o monte, de quen depende realmente, é do dono do monte, que é o que elixe, eu planto isto, eu planto outro. E por que a xente aquí se puxeron todos de acordo en plantar eucalipto? Porque sería. Xa sei que houve unha empresa enorme que é a que manexa o monopolio todo este, que ao final, bueno, eso na Mariña, porque quizá iso pasa desapercibido na Mariña, digamos que a saída natural é a fábrica de Navia que ten, pero en canto pasas para a provincia da Coruña, para Alo, temos o porto de Ferrol e o porto exterior, en donde vai moita madeira por barco para outros sitios, que aquí non podemos. É un dos grandes misterios, porque desde os portos da provincia de Lugo non pode sair nada de madeira para outros sitios, a 100 km da fábrica de Navia. Estamos tratando tamén de investigar eso, pois por o Tribunal da Competencia, e naide move un dedo sobre esa cuestión, non? Quero dicir, repetidamente, que aproveitamento multifuncional do monte, home, está ben, e que sacáramos ao monte non só un rendimento económico en diñeiro, con madeira de crecimento rápido, estaría ben, pero en que mundo vivimos? En que vivimos en un mundo con un modelo capitalista en donde necesitamos diñeiro, temos que ir ao supermercado, temos que ir á estación de servicio, necesitamos euros e demais. De onde sacamos eso? Pois de unha producción industrial. Porque aquí chego ao centro da cuestión. O que non vexo aquí, nin en moitas publicacións que se circulan por aí, é que se fale do monte galego, deste monte que hai aquí na Mariña, como o que é, como un cultivo, como un
cultivo industrial. É dicir, nos plantamos en rindleiras, abonamos, podemos plantar con mellora xenética e facemos un cultivo industrial, como podría ser o cultivo da laranxa, do tomate, do millo, do que fose. Claro, esa é unha visión do monte. Hai outra visión máis idealista, quizá, pois de un monte para todos, de un monte para disfrutar do ocio, de un monte para pasear, de un monte con carballos, con castaños, con moi vastos paisaxes, pero eso no mundo en que vivimos, ese modelo eu non o creei, está aí, non? Que en ese modelo capitalista en que estamos, é que temos, góstenos ou non, que aceptar. A veces, además, é un capitalismo brutal, non? Donde se fixan os precios e os gastos. Antes fixen mención de que esta semana eu estuve traballando no monte, todas as semanas, non? Agora, pois, toca máis, bueno. Canto valía a maquinaria que estaba por ali pululando? Bueno, había 2 ou 3 motosierras, pero había unha procesadora enorme, había un autocargador enorme, había uns camións enormes que viñen ali. Canto valía? Estamos falando de 1 millón de euros ou medio millón de euros, ou de canto estamos falando? Pois son empresas, son esas 1.800 empresas que traballan co eucalipto, e que forman parte dunha industria que factura 200 millóns de euros, que exportan máis do 90%, e que xenera postos de traballo directos de 5.000 persoas, quere dicir, eso é o monte industrial, o monte productivo. Entón, eu que comparto, no fondo, a visión que hai aquí ideal ou idealista do monte galego, que a min tamén me gustaría que fose así, non? Claro, ten en conta que hai unhas leis. Agora, por exemplo, con FSC xa che obrigan a ter o 10% a frondosas caducifolias, que se tes esa certificación. Entón, vaise condicionando. Eu estou en desacordo por completo en que se planten as ribeiras dos ríos, en que se planten os pasteiros, as terras agrícolas, ao lado das casas, etc. Ahora, o eucalipto nos sitios adecuados, é dicir, donde antes era monte raso non se producía nada, é moito mellor que teñan unha plantación industrial que dé algún beneficio aos seus donos, non? Entón, a donde eu quero chegar é que, parecéndome ben isto, celebrando moito que exista un libro que se chama O Monte Galego, que todos os que debían de ter, todos os que lles interesa, ao mesmo tempo digo que por que hai ese ataque sistemático sempre contra o eucalipto. É dicir, incluso eu teño moitos amigos dentro do grupo nacionalista, sempre lle recriminei eso. Por que decides eucalipto non? O sea, un señor en Xaén dice oliveira non, un señor en Valencia dice laranxa non. É dicir, aquí temos esta producción, entonces hai que dominala, enfocala, procurar que non se plante en sitios inadecuados, reconducirla, buscarlle un mercado, buscarlle, por exemplo, un mercado exterior, non? Vamos a ver, como estamos en confianza, termino con esto, pedimos desde hai moito tempo que se abrise o dique norte do porto de Morás de Alcoa, de alumina aluminio, ben, o Bloque Nacionalista foi un dos partidos que máis impulsou que se abrise ese porto, que Lugo tuvese unha autoridade portuaria, que é a única provincia española que non ten, que iso non estuvera índose ese diñeiro, eses 3 ou 4 millóns de euros para Ferrol, para o porto de Ferrol, eso de defenderon, eso é de xusticia recoñecelo. Pero, pregunto eu, é unha pregunta bastante graciosa, se o Bloque Nacionalista sabe que ali no dique de Morás, e sobre todo ao lado, se pode facer un enorme stock de eucalipto para mandar barcos de 30 e 40.000 toneladas de eucalipto, entonces estaría disposto a defender ese dique norte desa maneira, ou cando aparece a palabra eucalipto polo medio é unha palabra tabú. Aquí teñamos que romper ese tabú. Eu creo que non se... solamente un inciso. Non descalificamos o eucalipto, o que facemos é que hai que ordenado. Bueno, aquí, por exemplo, no norte estamos de acordo que aquí as plantacións mellores que hai no país están por aquí. Eso, creo que estábamos de acordo cando eu estaba na Xunta, e
e estou de acordo porque aquí hai unha profesionalización e hai unha dimensión da propiedade que permite esa explotación e ademais hai unhas condicións bioclimáticas boas e arde pouco monte, ademais, iso é evidente. Por lo tanto, nós non estamos en contra do eucalipto, o que pasa é que estamos en contra do caos no territorio. E o problema é que non é igual a Mariña que o sur da provincia de Ourense e de Pontevedra. Eu teño propiedades en Pontevedra. E podo te asegurar que as miñas propiedades están totalmente destrozadas porque ali non hai unha explotación racional. O eucalipto invadiu e o que teño son varillas de eucalipto deste gordo, ali proliferando. É dicir, que o problema é a ordenación e a silvicultura que faz e da dimensión tamén do territorio, que cales son as parcelas e a dimensión que temos ali. Por lo tanto, non hai unha posición anti-eucalipto, o que hai é unha oposición ao caos. Cando falamos aquí de caos, non nos estamos referindo evidentemente á Mariña, estamos falando globalmente do país. Entonces, un libro como este, que ademais ten unha extensión determinada, tes un enfoque de tipo xenérico, histórico, para acercarte un pouco á problemática. Lógicamente, habría que falar o mellor de zonas concretas e da problemática que hai aí. Non entramos en ese campo. Subxace no libro, eu comprendo hai unha posición porque é lícito que teñades unha perspectiva, que teñades unha idea do monte, como podedes ter unha idea da cultura ou unha idea de outra cousa. É lexítimo, cada partido ten a súa ideoloxía, a súa maneira de ver o territorio. Castelao deixou por aí unhas cuantas pingas sobre o monte, toda aquela frase de que vale máis ter árbores no monte que dinheiro no banco, sobre todo se é un banco popular, por exemplo. Moito mellor, pero non, para os accionistas que están nestes días que quedaron en branco, non? Ben, eu fago ese tipo de crítica sin acritud, pero falando moi claramente dese tema, porque hai que defender o monte en cada sitio. Aquí estamos na Mariña, en Ortegal, hai este tipo de monte. Aquí o monte non arde, non arde, home, hai certos días en que pode arder, pero o monte está máis cuidado, porque a xente valora e ten máis cuidado, máis limpo, e temos esta maravillosa climatoloxía en donde nunca se cumple eso dos 30-30-30, é dicir, nunca hai máis de 30, a veces hai vento de máis de 30 km/h, ou millas, pero non hai os 30 grados, nin hai menos de 30 grados de humidade, entón non hai. E a xente cuida. Bueno, pois, oye, adaptemos esa circunstancia, pero non o condenemos. Falache antes, menciono nada máis que isto, o Consello Forestal e a Mesa da Madeira, e que, mira, durante este ano pasado, estuvemos reuníndonos en Santiago, porque a todo isto, cando ides por aí decir Promagal ou Promafoc, Promagal ou Promafoc son moi pouca cousa, non? Son como se fora unha idea, é unha idea que quere agrupar a xente. Unhas veces as cousas salen, outras non. Se non temos precios, se non temos unhas boas condicións, os socios non venden, porque no fondo quen vende é os propios socios, non? Ahora mismo estamos en un momento en que o precio da madeira está en alza, porque o precio da pasta de celulosa está a $820 a tonelada de pasta. É un negocio redondísimo, e tiñan que subir o precio da materia prima. É que todo o mundo se beneficiase, pero esa empresa non quere compartir as súas ganancias cos outros, non? Pero decíache que estivemos durante 10 sesións de ir a Santiago, pasar todo o día en Santiago, con unhas reunións para elaborar unhas directrices para facer o Plan Forestal de Galicia. Realmente é bastante plural, había opinións encontradas, había xente que todos coñecemos, xente que pertenecía a comunidades de montes e demais, que a veces estaban en contra, poñían reservas sobre votos particulares en contra, pero en xeral buscouse un consenso, e se esas directrices que se presentaron para o Plan Forestal de Galicia realmente o goberno as quixera poñer a andar, que dice que sí, outra cousa é que despois fagan o que lles día a gana. Porque efectivamente, sendo xusto, eu teño bon recordo, este último sí que che pode gustar, teño boa lembranza da época de cando a Consellería de Medio Rural estaba en mano de Alfredo Suárez Canal e a Dirección Xeral de Montes nas túas mans. Temos boa lembranza disso. É dicir, era unha época, foi unha época máis ilusante. Despois, digamos que se prometía facer cousas, a Mesa da Madeira inoperante por completo. O Consello Forestal, mira, temos convocado agora un Consello Forestal para o día 26, porque eu en isto outro mérito non terei, pero viaxes a Santiago levamos feitos uns cuantos, Ahora vamos, eu vou representando a toda esta xente, tratando de defender os intereses de outros agricultores, señan socios ou non señan. O día 26 temos un Consello Forestal para falar do Pladiga fundamentalmente.
como diga o plan de defensa de incendios de Galicia. Durante 3 horas que nos van a bombardear ali, despois deixenos 5 ou 10 minutos para preguntas finais, ás 3 e pico da tarde do carro. É dicir, ese Consello Forestal non funciona. Funcionaba mellor entonces, despois xa con cual xa a cousa foi a menos e agora eso non é cousa que non vale para nada. É dicir, nós non temos fe na administración galega en xeral, na administración de montes en particular. A pesar de que agora dicen que van a crear unha axencia que vai a depender de outra consellería de industria, non da Consellería de Medio Rural, e isto ten que ver con que se os montes fosen ben, se ganásemos dinheiro cos montes e producísemos, se os montes foran rentables, o medio rural, a xente que vive no rural, que se está marchando a vivir aquí a Foz, a Ludela, a outros sitios, marchan das aldeas, deixan os montes plantados, volen por ali de vez en cuando, pues sacarían un rendimento de todo eso, que é moi importante que se saque, ¿no? Porque, mentre se non se demostre o contrario, foron a caixa de aforros, a xente que sacou aí para unhas despensas dunha boda, dun carro, dun arreglo, dun ranxo da casa, do que fose, non? Que todo eso tínhamos que miralo, porque monte hai 2 millóns de hectáreas, hai 2 tercios do territorio, debíamos de prestarlle moita máis atención e, sin embargo, aquí, polo que estamos dicindo isto, non funciona. Pero, bueno, en xeral, eu, para non alargarme máis e non ser pesado coa cuestión, que xa é tarde, claro, recomendo-vos un libro en donde se fala do monte que a todos nos interesa, pero facéndonos un pouco esa crítica de que, no fondo, un bon lector, que aquí seguramente os hai, pois vai a ver que hai unha perspectiva ideolóxica detrás, enfocada con boa intención, non digo que non mala, sería bon para o monte, pero unha utopía irrealizable. O que non podemos diferenciar é a práctica, esta práctica que vivín eu esta semana, e moitos dos que están aquí seguramente tamén a viviron, é a teoría. É dicir, entendes o que che quere dicir, non? Temos que achegar esas dúas realidades, dialogar e ter en conta os propietarios, porque no fondo é o propietario, un libre mercado, na sociedade en que vivimos, o que ten unha propiedade privada elixe que produce ali. E que produce? O que lle dé dinheiro, o que se lle rentable, non? Entón, a ver se podemos reconducir isto, porque o do eucalipto podíamos reconducirlo, non plantalo en sitios inadecuados, non, eso que está plantando en terras agrarias, pois eso non está ben, había que miralo. É dicir, a Xunta promulga leis, pero despois non as vigila, non as executa. Entón, pues, hai que solucionar eso. Por exemplo, e deixo nada máis de caer ese tema, o nítens no interior, que pasa aí? Ali non poden ter globos, e agora tampouco lle deixan ter nítens. Entón, claro, revolvense. Entón, sin embargo, se te fixas ben, as plantacións de eucalipto non prexudican as plantacións normalmente de frondosas ni de caducifolias. Non se eliminan normalmente carballeiras agora para plantar eucaliptos, non sei en Ourense, pero non creo, non sei aí, non coñezo tan ben. Aquí non, aquí o que se eliminaron foi montes que tiñan pino, e aí sí que se planta eucalipto. E montes que tiñan eucalipto cambiouse de glóbulos para nítens. Pero outra cousa non. Ahora, a idea, isto que dixen así moi desordenadamente, é para que teñades en conta que, claro, que unha cousa é a práctica de todos os días, a xente que temos que ir ao monte todos os días, a xente que ten monte, que o cuida, que o planta, que o desbroza, que o abona, que o aporta, e outra cousa é a teoría. Que, claro, hai que facer coincidir as dúas cousas ou que vai no mesmo camino. Eu, de todas maneiras, esta pequena crítica é porque non temos a mesma visión. Entón, bueno, pues pode haber un debate enriquecedor, temos que falar. Eu xa digo que, persoalmente, teño un dilema, porque todo o mundo sabe como penso, máis ou menos ideolóxicamente, pero en isto non coincido porque non é a visión que eu teño todos os días. Entón, moitas grazas pola vosa atención, e nada máis, a ver, unha pregunta que... Precisamente por eso, por o debate, por lo que favorecimos esta palestra. Adiante, Moncho. No, eu queria facer varias consideracións.
vamos ver, eu creo que non é bo defender as posicións propias caracterizando as posicións diferentes. Creo que non é bo argumento, non? Entón, por qué? Porque, claro, entón o debate se nos distorsiona. Entón, aquí parece que nos está contrapoñendo a realidade, non? A unha misión idealizada. Entón, o fondo deste razonamento que nos leva é que calquer formulación, ou neste caso unha formulación concreta, pois se move na abstracción, non? Entón, claro, a onde nos leva isto? Bueno, pois isto nos leva ao seguinte. Hai unha cuestión que é de partida, que é de funcionamento da economía en calquer parte. O monocultivo sempre é negativo. A espacialización productiva sempre é negativo. É dicir, se queres, levando isto concreto, a superproducción ou a sobreproducción de eucalipto, o que fai é tirar o precio e deixar que o eucalipto sexa rentable. No, eso é, pero iso pasa co eucalipto e pasa, decir, con calquer tipo de producción. Ademais, efectivamente, a especialización ou o monocultivo o que caracteriza son as economías subdesenvolvidas. Quen está especializado económicamente? Bueno, pues, só hai que ir á historia, pero non ir á historia moi xa nas colonias, en África. Decir, entón, pero onde vou con isto? Hai outro argumento que tampouco me parece así de recibo. E en que sentido? No sentido que a min tan tópico me pode parecer algunha cuestión que se formula aí que non é caso, como por exemplo unha das reivindicacións centrais que no seu día fixo o Promagal. Cando no seu momento se formulaba, acórdame daquele artigo, non decías ti 30 euros, non? Digo ti, capitalismo del duro e del bueno, es el mercado. Entón, precisamente, o gran problema dos produtores de eucalipto, quen é a día de hoxe? Son as grandes empresas que funcionan en réxime de monopolio. Precisamente, nunha formación social deste tipo, é imposible ir a un control de precios como se que plantexe aquí. Quero dicir, que non podemos xugar a dúas manos, non? Se queremos libre mercado, que regule o mercado. Para todo. Entón, o libre mercado, neste caso concreto, vos parecédelos, conocedelo mellor, é letal. É letal. Quen está determinando? É igual que afirmar, se queremos libre mercado e queremos caña, non llevamos plantear, porque a mí iso sí que me parece utópico, a unha empresa, xa non digo unha multinacional, a unha empresa plantear que reparta os beneficios. Unha empresa e un particular non están para repartir beneficios, están para maximizalos. É un principio fundamental do funcionamento do capitalismo. Pero non quero intervenir, non quería facer estes comentarios e quería entrar en dúas cuestións, non? Por un lado, unha cosa que comentabas a ti, aquí, en relación ao tema da autoridade portuaria, non? Concretamente do tema do dique norte do Porto de Alcoa. Bueno, iso é unha auténtica vergoña. Desde o ano 2002 hai unha proposición non de lei aprobada no Congreso dos Diputados, a iniciativa do BNG, de Paco Rodríguez, para abrir iso, porque o problema non está tanto aí na constitución dunha autoridade portuaria na provincia de Lugo, sino que a cuestión é en permitir que ese dique norte, que foi construído con diñeiro de todos, porque foi construído con Coini, que poda funcionar como un operador máis no mercado galego. Incluso, isto do tema dos portos tamén ten que ver co debate que estamos aquí. Quero dicir, ao que queremos ir a unha especialización de usos nos portos galegos, non? Porque iso conozco ti mellor que ninguén se cabe que está aquí, tal como funcionan hoxe as grandes distribuidores logísticos no mar, ao que hai que ir a modelos de pools, non? Pero, bueno, entón, isto que decías aquí, quero dicir, hai que ir a especialización. Igual que non se poden facer casas donde un queira, hai terrenos que son urbanizables, hai terrenos que son rústicos, hai terrenos que son urbanos, tampouco se pode sementar o cunqueira, porque tampouco se pode producir o cunqueira. É dicir, é unha cuestión básica do funcionamento dunha sociedade, pero incluso definido no... É dicir, nunha cuestión lógica. Pero quería unha pregunta, que é o que non me cuadra a mí. Bueno, non me cuadra, que non teño información, efectivamente, estou lendo o libro, parece moi interesante, eu si que vos recomendo a todos, como fixo moitos tamén. Pero hai unha cousa, bueno, o tema dos incendios. Vos, aí a teoría, bueno, un pouco a formulación que se fai no libro e que comentabades vos, que era que aquí, que basicamente o que é determinante nesta zona para que os incendios non teñan incidencia, que noutras zonas é a cuestión climática, non? Sí, vamos a ver, eu creo que ia facer dúas puntualizacións. Non? Sí, bueno, se me permites, queria facer dúas puntualizacións. A primeira é que
aquí o que hai unha visión no libro, unha visión conxunto do país, non estamos falando da Mariña, estamos falando de Galicia. E Galicia é moi diversa, xo dixen ao principio que non ten nada que ver o norte co sur, por exemplo, de Ourense. O sur de Ourense, pois, evidentemente, o monte funciona de outra maneira. Hai piñeiro, non hai eucalipto, hai moito castiñeiro, hai unha economía que dá moito diñeiro da castaña, e, por lo tanto, é un monte diferente. Entón, quero dicir que no noso país temos montes con usos diferentes e tamén económicos, e de actividade económica. Non solamente se saca diñeiro da madeira, é dicir, hai outro tipo de uso, mineiros, etc., paisaxísticos, evidentemente, e multifuncionais. A multifuncionalidade non é un problema. Neste libro non falamos de unha cuestión utópica, ainda que a utopía é moi interesante, porque non debemos conformarnos nunca co que temos, queremos mellorar. Entón a utopía é necesaria como motor do cambio, non? Pero fundamentalmente é un libro basado na experiencia, o sea, na experiencia da xestión que nos fixemos e da resposta social, é dicir, sobre o territorio que nos tivemos a determinado tipo de propostas, que eran todo menos teóricas, senón que eran propostas concretas para solucións concretas de paisanos e de xente que vivía no rural nunha zona concreta, a que se lle dou, digamos, unha alternativa e un apoio por parte da administración. Pero encontren efectivamente a propiedade é deles, porque non é unha propiedade pública. Por lo tanto, non hai unha posición teórica no libro, aínda que se valora cal foi a evolución, por exemplo, das plantacións no sur de Pontevedra, e hai unha realidade palmaria entre a evolución dos incendios e eso, e non era ali, era a vía Piñeiro, é dicir, que non era un problema sobre do eucalipto, é dicir, era un problema da estrutura forestal e do conflito xerado no seu momento cos propietarios e coas actividades que había previamente á forestación. Por lo tanto, non hai unha predisposición negativa. De feito, vos sodes testigos de que eu apoiei a creación de Promagal no 2006, sendo o director xeral, e sabendo que vos estabades dedicados fundamentalmente á produción de eucalipto. Por lo tanto, se a nosa posición fose contraria, non estaríamos apoiando a creación desa asociación. É dicir, eu de logo sou unha persona pragmática. Eu teño unha visión do país, como terá calquera de nós, cada un ten a súa visión do que debe ser o futuro do país, a donde debe camiñar. Pero tes que partir da realidade, xo dixen desde o principio, partimos da realidade que existe, e se en este momento hai unha serie de propietarios que están vivindo, obviamente, do eucalipto, que ademais está, eu visitei as plantacións, que coñezo as plantacións, que están moi ben feitas, que están, digamos, o propietario está traballando con elas, está ordenándose, hai unha silvicultura, e evidentemente non hai, digamos, a proliferación de incendios que hai na mitad sur do país, ou no litoral atlántico, e evidentemente este é un aspecto a ter en conta e incluso a valorizar, non? No seu momento, nas condicións que sexan necesarias. Por lo tanto, eu creo que calquer gobernante, calquer persona que estea na administración agora xa non teño vinculación ninguna coa administración, é dicir, está falando agora de problemas que con Mesa da Madeira, Mesa da Madeira creámola nós, evidentemente é un foro de diálogo que me parece fundamental, que logo que funciona ou non funciona depende da administración que hai en cada momento. Hai administracións que teñen, digamos, institucións, organismos floreiro que teñen aí, pero que logo non lle fan caso, o sea, é un puro formalismo. Eu son máis ben, o sea, nós creamos a Mesa da Madeira porque queríamos saber que pensaban os axentes sociales e que eles participasen na política do goberno, é dicir, que as políticas fosen compartidas e fosen fruto dun consenso. Por lo tanto, é unha visión totalmente diferente a que poden facer outros, que ao mellor, pois, interesa lle ter a Mesa da Madeira exclusivamente para escoitar ou facer que escoitan e logo fan o que dá. Eu, desde logo, non participo dese tipo de políticas, desde logo nós, o equipo que estábamos na Consellería de Medio Rural naquela altura, pois obviamente non participábamos en absoluto desa cuestión, que se puxemos en marcha o Consello Forestal foi obviamente para sacar rendemento, para buscar puntos de enfoques diferentes, porque lógicamente se tes ali pois son un aserradoiro ou un propietario como a ti, e tes a cinza ou a celulosas sentados, pois dai sacas unha visión de conxunto do país e buscas unha síntesis que sería a máis idónea para o conxunto do país. Un gobernante ten que ver os intereses de todo o mundo, non solamente dos da Mariña, ten que ver tamén os da Guardia, os de Berín, os de Vigo, non? Tes que ter unha visión de país. Esa visión de país tes que encaixar as distintas pezas de tal maneira que todo o mundo viva, que todo o mundo poida ir para adiante, non? Entón eu creo que esa é a visión que eu teño, digamos, da xestión que nos fixemos e a visión que teño teórica e práctica desde o punto de vista que é a práctica de goberno nun país, non? Efectivamente, agora xa non estamos gobernando e agora hai responsabilidade de outros facer os instrumentos que hai e que foron creados naquele momento, facer o que tiñan que facer. Falabas tú da problemática dos incendios, non? A problemática dos incendios está claramente vinculada e demostrada
no libro creo que se fai unha xénese, estamos falando fundamentalmente dos incendios onde os hai, que é no sur no litoral, no sur das provincias de Ourense e fundamentalmente Pontevedra. Un tipo de protesta social. Claro, é unha protesta social, e agora hai xa, digamos, un montón de motivacións sociolóxicas, de conflitividade de determinadas parroquias, etcétera, que non é a mesma problemática que hai agora en este momento que a que había, obviamente, pois, na mitade do século XX, non? Ou no principio do século XX ou final do XIX. Son problemáticas diferentes, pero que teñen unha base social, é dicir, hai digamos, un conflito de intereses. Entonces, evidentemente, pois, a xente que ten gando e que ten unha dedicación totalmente agraria, pois non está, non tolera que lle quiten superficie nun momento determinado. Eso, evidentemente, é unha época pasada, porque xa a situación esa que estou facendo referencia históricamente xa pasou. É dicir, agora a problemática pode ser de outro tipo, non? Quen se beneficia? Quen se beneficia do lume. Entón, hai unha problemática, o sea, no libro que queda claramente ligado é que a forestación, conforme vai crecendo a forestación, sobre todo na provincia de Pontevedra, pois vai generando unha protesta e conforme vai aumentando, digamos, expansivamente a distintas explotacións, non solamente de eucalipto, sino ao principio era pino. O eucalipto empeza a funcionar fundamentalmente a finais dos 60 e ya na década dos 70 de forma xa moi avanzada. É dicir que, por que? Porque había unha oposición dos propietarios naquele momento con outros intereses que, lóxicamente, non tiñan outra forma de protestar, pois nun régimen, por suposto, autoritario como que había naquela altura, pois que facendo esta cousa. E esa práctica levounos hasta os nosos días. Ora ben, unha interlocución con todos os actores sociais, con todos os entes, cambia drásticamente o panorama. Sin que se cambie totalmente a política forestal, ou sea, sin que haya un cambio da estrutura forestal, porque é imposible o cambio da estrutura forestal pois, en 4 anos, que eso é de que son. Sin embargo, sí que hubo un cambio de actitude e logramos crear unha, digamos, unha idea, un clima de consenso, ¿no? Digamos, de colaboración e de diálogo entre todo o mundo. E entón eu creo que esa forma de pensar que nos levamos con muitísima intensidade a partir do 2006, eu creo que ainda dura, digamos, nesta altura. Obviamente moi devaluada porque non se traballou e non se cultivou esa actitude pro goberno seguinte, pero efectivamente está claro que baixaron radicalmente o número de incendios. O número de incendios que hai na actualidade, incluso con este goberno, é moi inferior, está na liña do que nos deixamos, en torno a 3.000 incendios anuales sobre 10.000, 14.000 incendios que había. Por lo tanto, é un número de incendios reducido. Que ocurre? Que agora os incendios son menos, pero son moito máis devastadores. Por qué? Porque tamén hai outros problemas, como é a desmontaxe do sistema contra incendios e o concepto que ten a administración actual do sistema contra incendios, valorando máis as brigadas municipales que as brigadas de tipo profesional, a colaboración cos agentes sociales sobre o territorio, digamos, a vigilancia dos implicados, dos propietarios forestales, etc. É dicir que, digamos que o desenfoque, o cambio de enfoque, dá lugar a que ocurran fenómenos sobre o territorio distintos. E calquera persoa que siga atentamente isto, que este vinculado pois, á cuestión forestal, eu agora xa non estou tan ligado a ese aspecto, pero sigo porque é unha cousa que me interesa, ves claramente que hai unha fenomenoloxía que depende da actividade da propia administración, así de como a administración enfoque. Sin ser a administración culpable directa do que está ocurrindo, porque son os agentes sobre o territorio que están actuando, sí que o que faga a administración vai a cambiar o rumbo dos acontecimentos, non? Por tanto, eu son partidario dun consenso e dun diálogo. Atreveránse a prohibir, por exemplo, o eucalipto no interior, en eses 20 e pico concellos, ou non? Pois non o sei. Está aí ese decreto... O NITES é... Por aí hai unha pregunta. Sí, para non andar, vamos a xa facer... sinto ter que limitar as preguntas, pero temos tres, afortunadamente temos moito interese, pues vamos por orden, a ver se son breves, por favor. Sí. No, non é tanto unha pregunta, é unha reflexión desde o punto de vista do ámbito da transformación, non? Que no ámbito no que traballo nun pequeno enserradero que ten moitos problemas para conseguir servir aos clientes con tabla de calidade, que é a que se demanda basicamente e a que ten un precio razonable no mercado, porque neste país non se fai silvicultura, ni siquiera do eucalipto, e non se fai así. Aquí na Mariña, que se hace mucha silvicultura del eucalipto, non sei que nos fai unha mierda de silvicultura, o único que se planta é para conseguir volumen e alimentar a Ence, basicamente, e para que a Ence teña uns precios razonables do eucalipto mentras lle interese. Basicamente é o que se fai. Piñeiros, o reflexo dos piñeiros, que é
no ámbito no que traballo eu, é esta foto. Isto non vale para serrar. Non vale para serrar. Estos son todos furados, son todos nudos, son tortos, gallados, etc. Entonces, estamos empezando a ter grandes problemas no mundo do serradero de Piñeiro de abastecemento de madeira de certa calidade. Xa non digo de calidade, digo de certa calidade. Tamén non queredes pinos de 100 anos, de 60 anos, queredes pinos de 25 anos, radiata, no, a ver, perdona. É o que exixe a industria. A ver, Ramón, se non che importa estou falando. En todo caso, É dicir, o que queremos é, basicamente, pinos cuidados. E o eucalipto non é o eucalipto é nesta comarca é basicamente o reflexo do fracaso demográfico deste país. O eucalipto se planta porque é cómodo e non hai que facerlle nada. Vale? E ollo, supoño que xa que andas tanto polo monte xa detectarías que o monte nesta zona xa empeza a non querer eucalipto. Os crecimientos xa non son os que son. Tamén é certo. Vale, pois, e nada, bueno, era unha reflexión así de Gonzalo. Gracias, Gonzalo. Eu pediría que, se me permitides unha suxerencia para abreviar, porque empezouse dicindo, eu estou moi acostumbrado a sentir a conferencias e a debates e se non hai unha tasación, incluso os ponentes, que me parece todo o que dice moi interesante, pero pareceme que xa se está prolongando demasiado. Casi sempre que acudo a unha conferencia, permíteme un segundo, que vamos facer unha breve exposición para dar paso ao público. E casi nunca se pode o público participar, porque asorba a mesa todo. Mira, levades 1 hora e 35 minutos, solamente houve 2 intervencións. Entonces, incluso repetindo-se, no tanto Alberte, que dice cosas moi interesantes, pero nesta segunda parte invertiu 15 minutos en repetir cousas que xa dixo na ponencia, na explicación. E iso, o moderador ten que ter cuidado, porque eu non teño problema que non cei e esta cosa me gusta e pode estar hasta as 12 da noite, pero seguramente o resto do público, incluso os que están de pé, as conferencias non se poden eternizar, non hai que concretar. E entonces xa paso a 2 ou 3 reflexións. Cando ocurre isto, é mellor deixar que a xente faga 4 ou 5 ou 6 preguntas, os que poden preguntar, e despois que contesten todos xuntos, porque se dedican 15 minutos a contestar a cada un, a ver cousas que se repiten, entonces unha contestación xeral, pero non soltándonos outro discurso, con todos os respetos, os ponentes, que sempre teñen. Entonces, a Ramón, estou acostumbrado a escuitalo en moitos sitios, estuve hai 2 meses na mesa que tuve na Diputación, e bueno, en moitos foros. Eu tamén son socio destas asociacións, e vivo nunha cidade, pero sigo cuidando a miña aldea, e teño algunhas propiedades. E que é unha anarquía, eso está claro. As administracións sacan leyes para non cumprir. Non se está cumplindo as das distancias de plantación. Hai que pelearse con os veciños que lle plantan a distancia que non é adecuada. Meu irmão que ten unha explotación de leite, como outros veciños, outro que ten horta, outro que ten vacas, etc. E ten que andar cada unha das familias peleándose con o produtor de eucalipto. Nos plantan, xa o tiñamos ao límite, denunciando con a lei de... Claro, pero xa fixeron unha norma para que os veciños se peleen uns cos outros. Entonces, se non é por denuncia, non hai maneira. Usted intenta dialogar con el e dice, eu plantei donde plantei sempre. O meu monte xa estaba aquí antes co Prado. Dixe, pero usted non sabe que hai unha lei do 2014. Vale, eu non lle falo caso. Mentes non me denuncie. Bueno, non respetan a Fomento, non respeta as plantacións nas distancias das carreteras que marca. Non respeta as nacionales, non respeta as provinciales, a Diputación non respeta as normas que embarcou para poñer eucaliptos a distancia das carreteras. Hai eucaliptos nas cunetas. Incluso, podíamos ter unha foto dun eucalipto que houve un accidente, non aquí na costa, por estar na cuneta, despois dunha curva se matou un rapaz fai 1 ano. E siga ali o eucalipto despois dun ano. E os amigos dele siguen repoñendo o ramo fúnebre, cando se machita ponen outro, pero o eucalipto sigue ali. Un eucalipto que ten 25 ou 30 anos. Ni siquiera os da cuneta quita, dunha carretera da Diputación Provincial da Coruña. Bueno, é unha anarquía en casi todo. E claro, se se sacan normas, se se sacan leyes para despois non facelle caso,
é moi difícil, non? É moi difícil convivir. Como dicía Alberto, claro, temos que convivir todos, pero claro, Ramón sempre me saca é que é rentable. E xa remato, pois é rentable, pois tamén o que ganou na droga, o que ganou facendo corrupción. Se que se nos fijamos solamente na rentabilidade dunha actividade, que mundo vamos a crear solamente por a rentabilidade? Habrá que pensar no social, habrá que pensar nas persoas, habrá que pensar nas familias, habrá que pensar no territorio, de desfrutar cando se sale ao monte, na diversidade, como ben fala Alberto, aunque a Ramón non lle gusta tanto, pero cada un ten a súa forma de opinar. E xa termino. Si non nos respetamos uns aos outros, sigue sendo anarquía. E anarquía nos madeiristas que deixan a cuneta ou lle deixan a súa finca que non pode transitar. Cando un vai para ensilar, encontrase que tenen os pinos e os eucaliptos nas pistas ocupando un autocargador e unha colleitadora, necesitan espacio. E cando hai un camiño onde están traballando os madeiristas non respetan nada. Usted ten que dar a volta por outro lado, e pasado por aí sempre. Entón, é unha anarquía total. Eu podo extraer fotos da carretera da Diputación, da carretera provinciales, onde hai madeira depositada durante un mes na cuneta, porque non quedeulles ali medio camión. Eu ter que chamar 3, 4 veces para que me quitaran nunha finca que me estaban ocupando, unha finca que é estreita, a biomasa, hai biomasa que ten as silvas medrando, despois dun ano sigue na cuneta, dice o Concello, bueno, xa mirarei por ali, pantaréis municipais, e despois dun ano sigue ali. A anarquía está claro que existe. Entonces, bueno, deixo esta reflexión. Entendo que máis que unha merecida crítica ao moderador que asumo é unha reflexión máis que unha pregunta. Sí, ben. Había máis preguntas. Creo que había unha pregunta máis. Hai unha pregunta de usted, non sei se quere ahora participar. Hai ali o señor. Sí, no, bueno, eu era... Perdón, vamos por orden, sí. Que me gusta este formato que estás planteando, ¿no? De dos personas con diferentes planteamientos en algún sentido opuestos y en otros entiendo que también coincidentes, ¿no? Bueno, tenía una pregunta y era que para presentar el libro, ¿no? Como se podría hacer, non sei se no libro falades de como se podría hacer rentable unha explotación de caducifolias, ¿no? de carballos, de castiñeiros, ¿no? Como se podría facer, como se podría conseguir que eso fose rentable e darlle volta a esta dinámica que temos co eucalipto, que, claro, evidentemente, como decía o autor Boñente, pues, está aportando pues, uns beneficios que neste momento pues, non aporta outro tipo de explotación, ¿no? Entón estará por Ourense, pero na zona onde estamos é que aquí non se dan ben os castiñeiros nin os carballos en proporción. Xa no interior un pouco de Vigo, no Valadouro un pouco mellor, pero por aquí na costa danse fatal. Entón, aparte que os dezanos teñen o chancro, etcétera, etcétera, e hai a avispiña, aquí danse mal. Entón, por iso, a solución que le aportará de Ourense esa sí que é válida. Quizás o mellor é esperar que fale que Si, no, é unha pregunta con brevedade relativa. Vamos a concluir con dúas preguntas máis e despois damos un turno de réplica. Sí, é relativo a como ven o mercado do eucalipto, tendo en conta que prácticamente é o mercado da celulosa. Como ven? Ven un mercado competitivo? Sí, porque falamos de capitalismo, pero tamén hai capitalismo salvaje, capitalismo de amiguetes. É dicir, como ven de competitivo ese mercado? É dicir, muchos oferentes, muchos demandantes. Bueno, deixe terminar. Eso por un lado. E despois, a administración e o goberno non ten que facer nada porque o mercado sea competitivo, o sea, é que estou escoitando alguna proposta dicindo, a raíz, por cierto, dos mítens e tal, dicindo, no, é que se teñen que adaptar á industria, os oferentes, é dicir, a oferta teñense que adaptar á demanda, que a demanda é de antes.
O sea, oiga, por que non regula usted este mercado? Ou non ten usted nada que facer neste mercado? Bueno, xa non quero falar da administración forestal, do catastro, dos permisos da administración forestal. É dicir, creo que cumpre o papel que ten. Moi mellorable. Para mí manifestamente, bueno, como a ven, eso é o... O níqueis vai baixar 2 euros o mes que ven, por exemplo, níqueis, porque hai unha empresa que o baixa. En cambio, o Globus vai subir. Entón, hai que estar... Pero si aquí, bueno, é como ven eses pretendidos pactos, o sea, bueno, non sei se o tal, que tuvo, o sea, Ence con Celviatrio e Portucel. Bueno, eu, polo que teño entendido, hai uns pactos colusorios. A legislación europea aquí non rise o que? É dicir, o resultado foi que, bueno, vino non montes meus, o sea, pagoume máis o eucalipto, o sea... Foi para Burela? Foi para Burela, con intermediario de aquí, e de Burela a Aveiro, que eso levase... non é gratis. Bueno, en fin, claro, eso podemos seguir relacionando con puertas giratorias, bueno, en fin, si queredes, ¿cómo ves ese mercado? É moi amplio, pero temos pouco tempo, entonces vamos a intentar sintetizar. Última pregunta, por favor, despois deixamos que responda. É máis que unha pregunta, unha reflexión, porque, mire, eu estou escutando un compañero que se facho ahora, e dice do Pino, que non hai silvicultura, que o paguen. Tú dices do Serradero, tú o Serradero que non podes chegar, é que che pagan 50 euros un camión de rollabano, a tonelada. Posta na serra. Cando se paga 50 euros un camión de eucalipto en Ence. Eso non pode ser. Non pode estar estando por un pino, estar podando de traballar como un burro, perdone o lenguaje, o doble de tempo, é que che pagan o Serradero, señor Serradero que seña, a merda é media. É moi normal. A ver, que non todo defendendo o eucalipto, cojo, que eu sou o primeiro que dice que hai que plantar pino. Ojo, que A silvicultura do pino pagaremos xa cando a faga. Claro, cando a faga. Eu se falo, levo 12 anos como procesadora e traballei en pinos moi grandes, na zona de Asturias. Pinos de 3 a 4.000 kilos. Que non nos pagan. E chegas á serra e pagan igual un pino de 3 ou 4.000 kilos, unha rolla criminal de 3 metros, que che pagan unha rolleta prácticamente unha diferencia paupérrima, unha rolleta de 2 metros de así. Que era moi yo. Eso que quero dicir eu. Pero que Gonzalo, temos que rematar. Eu que digo eu, tú vas chegar ao Serradero con camión de pino criminal que che pagan 20 pesos, como quen dice, por un... A ver, que eu sou o primeiro en defender que hai que poñer outras especies que o eucalipto está se desmadrando, eso é verdade, eu traballo na madeira e está se desmadrando. É que plantacións que vías antes de pinos, que vexas agora peleitos que casi che caen as lágrimas de pinos bárbaros que... A ver, pero claro, non podes chegar que che paguen un piño igual que o eucalipto. É que é a miña postura. E despois, outra cousa, o dicía este señor de tema de que chegaron a un pacto de Ence co... Bueno, é que o que pasa que Ence cerrou a fábrica de Huelva, porque eu traballei en Huelva, para poder quedar os portugueses co tema de Huelva, que quedou de Ence. Ese foi o tema de que, por se acaso, usted non sabía... Non sabía perfectamente, isto é en Aracén. Aquí, cada pregunta é un discurso, cada resposta é outro discurso. A última é moi breve, por favor. Xa dixen, moi concreto, vou olvidar o discurso que tiña preparado. Moi concreto, eu son propietario de montes, estou absolutamente de acordo con todo o que dice Moncho, non estou en acordo de moitas cousas que importan. Por exemplo, prohibir plantar nun monte. A mí se me prohíben plantar nun monte, a que vou prohíba vou non levar ao Tribunal Constitucional, porque é anticonstitucional. Porque a propiedade privada, mira, a expropiación perfecta é non expropiar de un tío porque hai que pagar e predecirle o que ten que plantar. Iso é unha expropiación. Ten que haber moita máis libertad nas plantacións. Pero vou facer a pregunta concreta porque senón vou escuchar moito máis largo todavía. Eu son propietario de montes, pero teño unhas cuantas hectáreas de terra a bravo porque non me dan nada. Non me dan nada, non os podo cultivar e non me dan nada. Que planto? Ben, esa é a pregunta.
que planto que me dé rendimiento, A mí que non me fala de plantar carballos, porque preguntei todo por quen compra carballos nesta comarca, nadie os compra. Entón, se eu planto carballos, eu teño 40 anos crecendo, os meus heredeiros, eu desde logo non os van a poder vender, non teño que vender. Así que planto eu nas hectáreas que teño ahora. Pero terras agrarias ou terras de monte? Son terras teóricamente agrarias. No, se fora de monte xa estaban os eucaliptos plantados. Podes estar seguros. Vamos a ver. Son agrarias, que planto? Eu estou aquí en calidade de autor deste libro. Non son Mary Poppins que son capaces de sacar os caixóns coa mente, non? E dar solucións máxicas a todo o mundo. Claro, eu fui un director xeral de Montes, pero xa hai 8 anos que estou fora desta actividade. Hai algunhas destas preguntas que se fixeron aquí e que formularlas ao goberno galego actual, porque cada administración ten a súa enfoque, ten as súas responsabilidades, e eu obviamente non podo falar polo goberno actual, nin debo, podo facer a crítica, podo decir que se podían facer cousas e outras non, pero intentarei simplemente responder a algunhas cousas que se formularon. É dicir, aquí o que está claro é que o da multifuncionalidade que antes falábamos non vai tan descaminado, é dicir, vemos que hai intereses diversos. Hai intereses diversos no sentido de que hai xente que demanda pino de calidade, que non existe, e que faría falta unha silvicultura para eso, evidentemente, porque enlace esa resposta ou esa pregunta coa pregunta da esquina, é dicir, como se podría organizar unha produción adecuada. Pois, evidentemente, nos tiñamos a fórmula das unidades de xestión forestal, é dicir, se hai unha serie de propietarios que teñen un proxecto forestal ou queren leválo á práctica, non teñen terreno, non teñen a nivel individual territorio ou superficie suficiente, pero si entre varios son capaces de xuntar unha serie de terras, formular, digamos, un proxecto de produción, porque hai evidentemente unha demanda dese produto, porque temos que ter en conta que ten que estar ligado o proxecto forestal, o proxecto de produción no monte, ten que estar ligado evidentemente á industria e, digamos, ás necesidades que haya de consumo no país ou fora do país. Ten que haber un mercado. Estamos nunha economía de mercado que pode gustarnos máis ou menos, pero é que existe. Entón, temos que adecuar a nosa produción ás demandas que existan no mercado, digamos, en este momento. Outra cousa é como podemos orientar, e que é o que debe facer o goberno. Se o goberno, obviamente, cumplira coa súa función, vería que demandas, que proxectos existen sobre o territorio. É dicir, que demandas hai de axuda para levar adiante tales proxectos. Eu creo que o que debe facer o goberno, respondendo un pouco a esa pregunta, é se hai unha serie de produtores que teñen un proxecto empresarial para explotar o monte con unha serie de especies forestales, que obviamente hai que ter en conta que hai unha linguaxe técnica para decir cal é, digamos, o territorio adecuado para unha especie forestal, que se chama estación forestal. É dicir, que non todos os terreos, sino se eu quero plantar, digamos, un castiñeiro nunha zona determinada, pode que aí non dé castiñeiros, simplemente porque a estación non é adecuada. Por lo tanto, habría que fazer un proxecto técnico no sentido que é o que pode dar este terreo que teño aquí para facer unha explotación que sea rendible. Evidentemente, habrá que ver se a dimensión do terreo é adecuada para unha explotación empresarial, hai que ver que especies se poden dar aí, desde o punto de vista forestal, cal serían a máis idóneas, por lo tanto, fará falta un enxeñeiro forestal que diga, oye, pois aquí se poden dar estas especies ou non, nunhas condicións determinadas. Hai que ter en conta que temos un instituto forestal de investigación forestal, que é o de Lorizán, que está facendo moitos avances en coller determinado tipo de cepas e de clons mellorados, por exemplo, sobre o castiñeiro e sobre outras especies forestales. Hai moito máis que facer, pero evidentemente o que debe facer a administración é dar resposta á pluralidade que hai na xente. Non solamente hai produtores de eucalipto nin de pino, hai moita xente que ten ideas diferentes. E como se dicía antes aí, pois obviamente hai necesidade de pino de calidade. Como podemos potenciar eso? Pois seguramente potenciando con plans de forestación, que non se trate de decirlle ao propietario o que ten plantar, sino decirle, oye, hai esta necesidade, en que sitio podemos facer isto? Pois evidentemente non lle vou dicir a vostedes, se vostede non quere plantar piñeiros, pois obviamente non lle van a obligar a plantar piñeiros. Ahora ben, habrá outros que queren plantar piñeiros, entón terán que buscar a zona, ven as súas propias propiedades ou a través do banco de terras ou a través da fórmula que sea necesaria para buscar unha saída a esa cuestión. Entón a administración sí que ten moito que ver. E xa, para non alargarme nesta cuestión, é dicir, eu non podo darle unha resposta concreta, porque había que ver que é a superficie que ten, que é o que pode facerse en ese, pero seguramente que hai moitas solucións. E a administración ten, desde logo, medios para asesorarlo a vostede, ou debería ter,
para darlle unha solución, debería só darlle unha solución. Eu traballei en ese campo e sei do que estou falando, non? En canto o que se planteaba ali xa é alta política, non? É dicir, cando eu recordo, cando Reimóndez e outra xente vinculada aos propietarios forestales daqui desta comarca, da Mariña, viñeron a falar comigo, un dos problemas era a saída de venta da súa produción, porque había un problema de que non había unha demanda suficiente, non había un precio adecuado, e había que buscar mercado. Entón buscamos mercado en Portugal, falamos con Portucel, falamos con outras empresas de fora, incluso despois foi ventas a Italia naquela época, hubo, digamos, outro tipo de mercados. Había que buscar máis mercados para competir, porque se tú diversificas, en vez de venderle a única empresa, tes varias empresas, entón o precio varía, aumenta, porque tes varias... Ora, se tú estás vinculado exclusivamente a un productor, a unha industria, e esa industria ten carácter monopolístico, pois evidentemente vai che marcar o precio. E vai che dar un precio que lle dé a ganar. Entón, o problema que o mundo capitalista camiña a concentración. É dicir, das características do sistema actual é que, efectivamente, mentras que Portucel naquela altura estaba pola súa conta e tiña unha política competitiva con celulosas, con Ence, agora en este momento hai un convenio, é dicir, hai un interés, digamos, de repartirse o mercado, eu collo ali, eu collo aquí. Entón, eso que agora está ocurrindo non ocurría naquela altura. Porque naquela altura choca coa legislación comunitaria. Sí, choca coa legislación comunitaria en certos aspectos, pero en outros, o mellor, non. Quero dicir que hoxe, desgraciadamente, que é o modelo neoliberal, é dicir, que moitas veces se pensa que a gran alta política, que a política non ten nada que ver pois co que ocurre no monte, que ten moito que ver. Claro, non é igual permitir este tipo de monopolios que controlan grandes superficies, que controlan prácticamente unha empresa todo o país, pois isto evidentemente vai en detrimento dos produtores. Porque se tes unha única empresa que controla o precio do mercado, vai ela poñerche o precio e tú vas a traballar para ela o precio que che diga. Entón, claro, porque a legislación, en certa medida, permite. Evidentemente, se temos a Ence que está controlando prácticamente o mercado español e parte do portugués, pois, lógicamente, por qué? Porque permite a legislación ese tipo de empresas. En a Mariña houve intentos de poñer fábricas de celulosa, con toda a tecnología moderna de limpieza, os portugueses estaban interesados en montar unha aí. Porque non sale adiante. Eso non sai adiante porque isto sobrepasa as competencias da Comunidade Autónoma de Galicia. Boicoteou eso. Eso boicoteou non, pois celulosas probablemente, non? Porque non lle interesaba. Entón, celulosas, Ence non lle interesaba que houbera un competidor directo no seu propio territorio, un dos territorios que eles teñen como propio, entendes? Porque, por eso falábamos un pouco do caos, porque se eu organizo digamos, o territorio para conseguir o máximo beneficio, a mí interésame que os produtores sean un caos. Se eu son Ence, a mí interésame que os produtores sean un auténtico caos. Por qué? Porque no caos eu gano moito. Se están organizados... Sí, permítame simplemente unha aclaración. Para eliminar o monopolio habría que autorizarlo. Claro, pero quero decirlle que o problema desa legislación está fomentada pola propia Unión Europea e polo propio Estado español. É dicir, que eu podo estar en desacordo con eso. O que pasa é que a legislación que eu teño disponible neste momento non me permite combatirlo. É dicir, nós somos partidarios, eu son partidario, desde logo, de que exista libertad de mercado e que exista pluralidade. E que exista competencia. Non existe competencia desde o momento que hai un monopolio. Cando hai monopolio acabou a competencia. E acabou o sistema capitalista como entende a xente de maneira clásica. Por lo tanto, o que nós defendemos é que haya competencia, por lo tanto que haya empresas non tan grandes, máis pequenas, dimensionadas para que poidan producir e ter beneficios, pero ao mesmo tempo que permita unha democracia, digamos, no mercado, que existe unha democracia de mercado, no sentido de que eu, se aquel non me ofrece un precio, poida ir este outro e poida competir, poida traballar, digamos, barallar varias alternativas. Ahora, o sistema actual da Unión Europea camiña hacia o oligopolio, é dicir, pequenos monopolios de distintos sectores que controlan prácticamente a economía. E donde non controlan se poñen de acordo, porque isto ocurre, non? O que acaban de decir agora. Se eu llevo vender antes, hai 9 anos, llevo vender a Portucel daba outros precios. Agora non, por qué? Porque hai un convenio e hai un acordo de repartirse zonas. Entón, isto é o sistema capitalista actual leva a esta situación. En Europa hai un tribunal de defensa da competencia que sanciona un non funciona. O caos é para os produtores
Vamos a ver, perdón, compadre, porque está claro que o tema ten moito interese, pero lamentablemente temos moi pouco tempo e non podemos abusar da librería Bahía que nos deu as súas instalacións. Muchísimas gracias a todos por a vosa presencia, muchísimas gracias a Ruth.